Este vídeo, bueno, isto xa sabedes o que é. Lembrades, se a Terra tivera unha forma fácil de pasar ao plano, non habería problema. É dicir, se a Terra fora un cubo, ou se a Terra fora un prisma, ou se fora unha pirámide, sería moi fácil convertila en plano. O problema que a Terra non ten esa forma, ten unha forma complicada, que é unha forma de esfera. Vale? A ver se dou posto. Vale, entón, ao ter unha forma de esfera, lembrades este vídeo, ti intentas cortar unha pelota esférica e poñela en plano e non será posto sen deformala ou cortala moitísimo. Entón, eso quere dicir que todos os planos van a estar deformados. Vale? Todos os planos están deformados, todos os mapas. Vale? Os globos terráqueos, como ese que anda pola clase, non. Os globos terráqueos teñen a forma pois, normal da Terra, pero en pequeniño. Vale? Pero os mapas, o sea, se fora este chico e o poñemos en mapa, están deformados, sobre todo o de Mercator, está super deformado por arriba e por abaixo. Mirade a mandíbula. Pois o mesmo mapa, temos o costume de velo, pero en realidade está deformadísimo, vale? Ese é o primeiro concepto que hai que saber, que os mapas, o sea, os planos, todos están deformados. Entón, o que máis adoitamos usar é este verde, que é o de Mercator. É un dos que peor e máis deformado está. Porque aquí se ve como se África fora moito máis pequena do que en realidade, e sin embargo Groenlandia está enorme, Groenlandia, vale? Está desproporcionadísima. Hai outros que están mellor, como por exemplo de Peters, que este que se ve en marrón, que garda mellor as proporcións, aínda que nos parezca así alongado, pero non é que se utiliza habitualmente, vale? Entón, primeiro concepto que hai que saber para o exame, os mapas están deformados. Seguinte concepto, o que son as coordenadas. Son liñas imaginarias, é dicir, non existen, que nos imaginamos que están por todas partes e que unen os polos así, os meridianos, vale? E logo outras que son así paralelas. Para que? Para poder dicir onde está un punto exacto da Terra. Ese, por exemplo, pois naufragas no mar, poder dicir que estás, eu que sei, a 40 graus norte, non sei canto leste. Vale? Entón, hai que dicir sempre primeiro a latitude norte ou sur e despois a longitude leste ou oeste de calquera punto. Vale? Como que non sei nada. Vale, entón, dividiron a Terra como en rayas que van a latitude norte-sur vai de 0 a 90 e de 0 a 90, vale? 0 a 90 norte, 0 a 90 sur. E a longitude vai ata 180. Do meridiano de Greenwich, 180 leste e 180 oeste. Vale? E nós, no exame, teremos que dicir a longitude e a latitude de varios puntos, que, como se a mediramos, pois con unha regla. Vale? Para medir a latitude habería como que poñer unha regla así, e para medir a longitude sería unha regla no outro sentido. Vale? Cal é o problema que tedes normalmente? Que en realidade as regras non están aí. Eu vos vou poñer un plano así. E vos vou dicir, dime as coordenadas do punto, eu que sei, A, B, C, D. Vale? E vos teredesme que dicir, pois A, non sei cantos norte, non sei cantos oeste, ou non sei cantos tal, vale? Entón, que pasa? Que a regra non está situada así. Así con esta regra que me diría, a latitud, o sea, norte ou sur, ou leste ou oeste. Norte-sur. Vale? Problema, que esa regla non está situada aí, está situada no lateral. Eso ás veces vos confunde, pero en realidade é unha regra, vale, que está no lateral, pero é unha regla. E esta regla que me diría, norte-sur ou este-oeste? Este-oeste, o que pasa que tampouco está aí, está nun dos lados, normalmente, se só hai un lado está por arriba. Vale? Entón, se eu quero saber se este punto está a non sei que distancia do ecuador, onde o miro? Aquí, a dereita ou arriba? A dereita. Porque, como, o sea, necesito esta regla. Como se estivera esta regla aquí. Vale? Entón, esa é a única dificultade deste exercicio, que vos confundades onde mirar. Vale? Entón, digo, por exemplo, as coordenadas do punto A, pois estaría, vedes, 50 graus norte, e que máis? E 100 oeste, vale? Non hai que saber norte, sur, leste, oeste, porque vou poñer a rosa dos ventos no exame. Hai moita xente que ten problemas de lateralidade, e igual que non distingue dereita e esquerda, non distingue
este ou este, entón vou no poñer, vale? Eso non o tedes que memorizar. Vale. Logo hai que saber os movimentos da Terra. Este é o movimento de rotación, que provoca que? Día e a noite. Por este lado é día e por aquí hai noite. Agora, vedes a península? Bueno, agora é de noite na península, amanecerá. Vedes? E aí vai, e anoitece outra vez. Entón, o movimento de rotación provoca día e a noite. E logo está o movimento de traslación, que produce as estacións. Os meses e os anos. Vale, sí, bueno, claro, e o ano e tal. Pero o que nos interesa neste tema se vos pregunto que produce para que me digades sobre as estacións, vale? Entón, ao ir xirando e co eixe inclinado, unhas veces dan os rayos máis perpendiculares e outras máis de refilón. Cando dan máis perpendiculares vai máis calor. E logo outra cousa, os días hai momentos en que duran máis e outros en que duran menos. Cando duran máis, tamén máis calor. Entón, os momentos en que os rayos dan máis verticais e ademais os días duran máis, é que verán ou inverno? Verán. E no outro hemisferio? Inverno. Vale, cando é verán nun, que aquí, por certo, só pon primavera, verano, outono, inverno, pero a que se está referindo? Hemisferio norte ou sur? O que dá o sol. O que dá... Aí que para nós? Fixadevos aquí. Aí para nós é... Verán. Verán. No hemisferio norte verán, vale? Entón, está feito para o hemisferio norte, pero ao mesmo tempo é inverno no hemisferio sur. Vale, entón, é verán e inverno ao mesmo tempo. Nun hemisferio unha cousa, no outro hemisferio outra, vale? Entón, aquí que serán os días igual que as noites ou dura moito máis unha cousa que a outra? Aí son iguales. Aquí iguais. Entón estaremos no verán, inverno ou primavera-outono. Primavera-outono, vale? E aquí duran máis os días, duran máis as noites. Duran máis ou menos. Duran moito máis un que outro, vale? E que estaríamos? En verán no hemisferio norte ou verán no hemisferio sur? Verán no hemisferio norte. Fixadevos no polo, que lle dá a luz? Verán en hemisferio sur. Claro, verán, inverno, fixadevos no polo, é o truco, vale? Fixadevos nos polos e vedes que aquí dá o sol todo o tempo, é dicir, é verán no hemisferio sur. Inverno no hemisferio norte, vale? E por qué? Pois porque aquí os rayos dan máis verticais e duran máis os días, por eso é verán. E aquí os rayos dan máis de refilón e duran menos os días, por eso é inverno. Vale? Vale, máis cousiñas que hai que saber. As zonas climáticas da Terra. Aquí vedes que van cambiando os meses, isto sería verán, vale, outono, inverno, bueno, primavera, vale? E vedes que o azul representa frío e o vermello calor. Entón, aquí é inverno no hemisferio norte, verán no hemisferio sur, agora vai tal. Pero se vos fixades, sempre a zona central é calor, sempre. Vale, entón, as zonas climáticas da Terra son sempre cálida no medio, temperadas, fría. Temperada, fría. ¿Por qué en África hay como un punto más claro? Un punto? Más claro. Más verde. Ah, isto por aquí. Porque esa é a zona cálida. Claro, onde está máis vermello, vedes que van por graus de temperatura. Sempre nun mapa hai que mirar primeiro a lenda. Son grados de temperatura os colores. Vale? Canto máis vermello, máis calor. Zonas claras, menos calor. Vale, entón. Factores que influen nas temperaturas. O máis importante é a latitude con diferencia. Se estás cerca do ecuador, vai haber calor, da igual que esteas nunha montaña que non. Vale, se subes nunha montaña, haberá menos calor, pero estás no ecuador. Entón vai haber calor. Vale, este é o factor máis importante. Pero tamén está o das montañas. Segundo vas subindo, vai facendo máis frío. Non tedes que saber de memoria que cada kilómetro vais a 6 graus. Eso vos lo vou poñer eu no exame. Entón eu vos vou poñer problemas tipo matemáticas. Nunha montaña que mide 1 kilómetro de altura, por exemplo, sabendo que a temperatura baixa 6 graus cada kilómetro e que na base hai, eu que sei, 30 graus centígrados, canto haberá no cumio? Pois como é un só kilómetro, son 6 graus que baixa. 30 menos 6. Vale?
Pero tamén vos podo poñer, eu que sei, 3 km, 4 km de altura da montaña. Entón, se vos poño 4 km, pois son 4 veces 6. É dicir, 4 por 6. 6 por 4, 24. Eses 24 é o que descende a temperatura. Entón, se ao principio había 30 graus, menos 24. Vale? Para saber o que diminúe. E logo hai que saber tamén que o mar que lle fai as temperaturas. Pois, disminúe. Non? É que a sensación que temos é que o mar dá frío, pero non é certo, porque senón na Coruña tería que haber sempre máis frío que en Lugo, e iso é certo. Suaviza as temperaturas. Suaviza as temperaturas. Se en Lugo fai frío, en Coruña que fai menos frío ou non? Mais. Máis frío aínda en Coruña? Menos frío, vale? Suaviza as temperaturas, o mar suaviza as temperaturas. Non, se en Lugo hai moito frío, en Coruña menos frío. Se en Lugo hai moito calor, en Coruña menos calor. Ou máis fresquiño, depende, vale? É máis fácil de decir menos, vale? Pois en Lugo moito calor, en Coruña menos calor. En Lugo moito frío, en Coruña menos frío. Sempre máis suave, vale? Estes son, pois, esos factores que hai que saber. E por último, me parece xa o tema dos fusos horarios. Fixadevos que nesta raya está anoitecendo, si ou non? Entón, se estamos nunha época que anoitece ás 8, que hora será nesta franxa? As 9. O sea, estou intentando poñer o dedo xusto onde anoitece. As 8. O sea, sería as 8 toda esa raya, vale? Toda esa raya sería as 8. Vale, entón, é a mesma hora solar na mesma liña. Claro, que pasa? Que eso non sería práctico polo seguinte. Porque iría variando a hora nun lugares relativamente próximos, o mellor aquí serían as 12, imaginade, pois imaginade que fora Coruña, 12:05, bueno, non sei se estou dicindo ben, pero vamos, que cambiaría os minutos se nos guiamos pola hora solar, vale, moi rápido, o sea, sería incómodo para quedar, para facer negocios, para... Entón, que se fai? Intentar que seña a mesma hora nos distintos países, intentar que o máximo do territorio do país teña a mesma hora. Entón, os fusos horarios son territorios no que hai a mesma hora por acordo dos países, vale? Non vai pola hora solar exactamente, senón por acordos. Entón, esta zona amarela toda ten a mesma hora coa península. Pero se nos fixamos, Galicia, por exemplo, tería que ter máis ben a hora de Portugal. Porque temos a hora do resto de España, por comodidade, porque temos máis relación con España que con Portugal. Pero as Canarias teñen outra hora diferente, pero non estou nas Canarias, Cabo Verde, tal. As Canarias está baixo de Portugal. Por aquí? Vale. Pois entón, as Canarias están demasiado cara ao oeste, vale? Entón, claro, como están máis para aí, por eso teñen outra hora diferente que o resto da península, vale? Pero normalmente se intenta que o mesmo país teña todo a mesma hora.